De novo con todos vostedes, lle damos a boa noite e a benvida ao alcalde de Ribadumia, pero en calidade principalmente de presidente da Mancomunidade do Salnés, aínda que as dúas cosas son compatibles e ademais nunca se pode renunciar. David Castro, moi boa noite, benvido, como estamos? Boa noite e moitas gracias. Os dous cargos hai que leválos ao lombo, non? Perfectamente, son compatibles. Primeiro hai que ser alcalde para despois logo ser presidente da Mancomunidade, o sea que coa elección dos demais compañeiros pois podemos ser precisamente presidente da Mancomunidade. Bueno. Pero se non eres alcalde pois é difícil poder chegar aí. Bueno, logo desta, un pouquiño desta broma ou desta ironía pola miña presentación, como está? Entramos de cheo, señor Castro, se lle parece como está a situación política dentro da Mancomunidade logo de que, bueno, as forzas políticas teñen as súas diferencias. Bueno, eu creo que o importante na Mancomunidade é a xestión que vimos a facer ao longo de todo este tempo. Nos entendemos que non se debe politizar a Mancomunidade, pero é certo que a veces pois vemos algunha discrepancia política, si pode ser. O que si está claro é algo incontestable que as distintas accións que se están levando a cabo na Mancomunidade veñen precisamente a responder a calquer tipo de discrepancia política si existise, non? Eu creo que a veces nos queremos posicionar políticamente, eu creo que o que ten que imperar precisamente é a xestión e a nos avalan precisamente os datos, precisamente do que se está a levar a cabo nesta Mancomunidade. Podemos falar do presuposto da propia Mancomunidade, podemos falar das distintas inversións que se están a levar na Mancomunidade, dos distintos servicios na Mancomunidade. Entón, bueno, todo o que se poida, de alguna maneira, discrepar cando hai datos tan obxectivos da xestión que se está a levar a cabo na Mancomunidade, pois evidentemente, bueno, pois teñen un pouco, ou polo menos caen polo seu propio peso. Por lo tanto, eu creo que sigo chamando, como fixemos dende o principio, dende a nosa formación política e como presidente da Mancomunidade, seguimos chamando á concordia, que entendemos que é o mellor que podemos facer cada un dos alcaldes e cada un dos representantes da Mancomunidade para conseguir un mellor benestar de cada un dos veciños dos nosos concellos. As diferencias quedan nos plenos da Mancomunidade ou logo salen entre as alcaldías e os alcaldes dos concellos veciños? Bueno, eu creo que iso que queda é algo anecdótico como nos terrenos de xogo. Non? Eu creo que a veces se quere dar esa sensación desa discrepancia política, pero, como dicía antes, os datos, de alguna maneira, pois avalan a xestión e, polo tanto, pois iso que hai que poñer encima da mesa, porque estou seguro que cada un dos alcaldes ten que traballar por e para os veciños. E dende a Mancomunidade se está facendo unha excelente xestión, tanto de recursos como de subvencións, accións de infraestructuras, etcétera, precisamente para mellorar a comarca no seu conxunto e, polo tanto, cada un dos concellos. Como valora a Mancomunidade e o presidente a exclusión de Vilanova de Arousa do xeodestino e a aposta por Mar de Santiago? Bueno, efectivamente, fai na anterior legislatura, na anterior etapa, Vilanova se adhereu precisamente ao xeodestino de Mar de Santiago. A Mancomunidade naquel momento entendeu, baixo a presidencia de Marta Giraldez, entendía que o Concello de Vilanova de Arousa pois tiña que estar integrado no xeodestino do Salnés. Bueno, evidentemente presentou un recurso ao Tribunal Superior de Xusticia de Galicia. Este mes de abril pois hubo unha resolución precisamente pois dándolle precisamente pois un pouco a razón ao Concello de Vilanova de Arousa, non? Por lo tanto, de feito, pois levamos a pleno pois de alguna maneira pois archivar o caso, porque non procede, nin procedía, nin procede que poidamos de alguna maneira seguir con esa discrepancia, non? Eu creo que Vilanova, de feito, eu falei co alcalde de Vilanova e estamos precisamente en contacto, vamos a ter unha próxima reunión. Eu creo que traballando todos xuntos vamos a conseguir o mellor para o Salnés, para esta comarca e, polo tanto, dende o diálogo, donde hai que abordar precisamente pois estas cuestións, e somos conscientes de que en materia de turismo, que é un sector moi importante na comarca do Salnés,
pois traballando todos xuntos se van a conseguir mellores logros, logros moi importantes que xa están a ser, pero que se poden mellorar, porque, bueno, me imagino que logo falaremos tamén algo de turismo, pero si é certo que temos que traballar precisamente na desestacionalización para alcanzar obxectivos comuns e sobre todo de benestar para todos os veciños e veciñas, non? O turismo é algo fundamental e, polo tanto, traballar todos xuntos, independentemente de que pode existir pois ese xeodestino o Salnés e ese xeodestino Camiño de Santiago, pois eu creo que vai a potenciar e vai a fortalecer precisamente pois unha mellor xestión pois para todos os veciños. Todo suma, non excluyente. Entramos de feito nos orzamentos que hai nada, uns días que se aprobaron, son os orzamentos máis altos dos últimos 20 anos, eso é un dato importante, rondan os 9 millóns, pasan un pouquiño dos 9 millóns de euros, e iso ven sendo máis do 58% con respecto ao ano pasado, ao ano 24. Entramos nas xestións. Cal é o obxectivo destes orzamentos e que se pode facer, señor Castro? Bueno, efectivamente, non, os presupostos da comarca neste ano 2025, como ben dicías, pois estamos a falar de 9.068.000 euros e, polo tanto, hai un incremento importante con respecto ao ano anterior, que estábamos falando de 5.700.000 euros e, polo tanto, hai un incremento en torno ao 58%, non? E se facemos unha comparativa cos 2004-2024, pois hai un incremento, a media estaba en 4.200.000 euros, polo tanto, o salto é moi importante en canto a eses presupostos da Mancomunidade. E iso ven a responder un pouco pois esas xestións que vimos a realizar coas distintas administracións, esa captación de fondos que nos permiten levar a cabo pois distintas actuacións, accións en infraestructuras, no que poden ser pois distintas accións para mellorar o que pode ser a Mancomunidade, e cando falamos de beneficiar neste caso a Mancomunidade, pois evidentemente cada un dos concellos tamén salimos fortalecidos. Por lo tanto, hai moitas inversións importantes para nós. O aforro enerxético é algo moi importante. De feito, a Mancomunidade do Salnés está pensando sempre no que pode ser o aforro e hai distintas inversións. Ahora mesmo estamos pendentes de levar a cabo pois unha acción en torno a 862.000 euros nunha subvención precisamente da Consellería que, bueno, pois eles aportan o 50% e a Mancomunidade o outro 50%, pero entendemos que eses fondos propios que vai aportar a propia Mancomunidade nun plazo de 2,3 anos pois quedarían amortizados, non? Por lo tanto, estamos a falar de que podemos recuperar pois en 2,3 anos pois ese importe que de alguma maneira poñemos para cofinanciar precisamente esta partida, pero podemos estar falando de outras, non? É dicir, a día de hoxe pois se vai a crear pois un parque de cargadores ultra rápidos aquí na comarca cunha inversión en torno pois a 2 millóns de euros cunha concesión administrativa de suelo de 15 anos prorrogables outros 15 anos. Eso vai a producir pois tamén un aforro anual de 43.000 euros, é dicir, un aforro que gracias pois a esta inversión por parte de Iberdrola precisamente en estes cargadores, pois a Mancomunidade se vai de alguma maneira pois a xestionar por si mesmo, non? Estos cargadores, se me permite, irían, digamos que principalmente dirixidos a todo o que é vehículo eléctrico, non? Todo o que sería vehículo eléctrico, claro, efectivamente. Eso tamén é un novo servicio e un novo atractivo para moitos dos turistas, que logo iremos rondando por aí. Efectivamente. Entón, bueno, pois estamos a falar de distintos proxectos que para nós son moi importantes, non? É dicir, agora mesmo temos solicitada unha subvención tamén en torno a 80.000 euros para a adquisición dun trator para que cada un dos concellos pois poidan ter ese mantenimento nos seus concellos e ao mesmo tempo pois tamén un vehículo e polo tanto tamén pertenece ao fondo de compensación, é dicir, que estamos negociando coas distintas administracións precisamente esa captación de fondos para que eso poida repercutir precisamente na mellora de servicios nesta Mancomunidade, non? Por tanto, eu creo que temos que seguir nesa mesma liña. Hai distintos proxectos. Ahora mesmo tamén estamos comprando terreos na zona de Puentarnelas, onde está ese bombeo, esa captación de auga para bombear precisamente a esta planta potabilizadora e aí, bueno, pois, que son precisamente eses 860.000 euros que falaba anteriormente, non?
É dicir, bueno, pues aí vamos a invertir uns 150.000 euros, pero precisamente para conseguir ese aforro enerxético. Eso vai estar todo con placas fotovoltaicas. Eu creo que esa é un pouco a liña a seguir, non? Sobre todo apostando polas enerxías limpias e ao mesmo tempo que se produzca ese aforro e ao mesmo tempo prestando servicios e abaratando, se é posible, pois cada unha dos servicios que se poden prestar, sobre todo en materia de auga, non? Que en materia de auga hai a potabilización é algo moi importante para nós, e de feito estamos a traballar precisamente coa Consellería de Medio Ambiente para que haxa unha inversión en torno a 4 millóns de euros, 4 millóns e medio de euros aproximadamente para esa nova potabilización, porque estamos a falar de que a comarca hai un paquete moi importante, non? É dicir, crecemos moito en turismo, pero ese turismo necesita tamén o acompañamento duns servicios, neste caso se necesita moita auga, sobre todo neses meses que poden ser de xulio e que poden ser agosto, e, polo tanto, temos que estar tamén preparados para dar eses servicios, para que o visitante, cando veña, precisamente, marche con ese recordo de que, aparte de que somos moi hospitalarios, tamén os servicios que se prestan son de primeira calidade. Eu creo que todo este conxunto de accións, pois ao final fan que a comarca do Salnés se consolide como marca e ao mesmo tempo que se promocione como marca e, polo tanto, como comarca vamos a conseguir uns resultados que eu creo que xa os estamos conseguindo, pero sobre todo hai que pensar en que é a nosa responsabilidade de que cara aos próximos anos e de que cara ao futuro podamos seguir medrando, que podamos seguir crecendo precisamente en servicios e tamén en turismo, porque ao final eso xenera un movimento económico moi importante na comarca que ao fin e ao cabo pois é o que necesitamos. Iremos analizando moitos desos. Se os meus datos non están errados, unha inversión total no territorio de uns 16 millóns de euros. Pois sí, entre todas as accións que temos previstas en marcha e que se están negociando, pois evidentemente pois estaríamos no presuposto, aparecen 9.068.000 euros, pero aí se sumamos ese proxecto de potabilización de auga que estamos falando de 4 millóns e medio, esta mancomunidade está moi comprometida, este goberno está moi comprometido en que esa problemática que xurde no Grove, esa tubería que a veces pois ten esas rupturas e que esta semana pasada ademais estivemos aí nunha acción, pois estamos falando tamén dunha inversión en torno a 1 millón de euros aproximadamente, pode ser 800, pode ser 900, pero estamos aí en torno a 1 millón de euros que estamos precisamente traballando para ver as características desa tubería e introducir unha camisa sin que haxe esa pérdida de capacidade de chegar a auga ao Grove e que de alguma maneira podamos solventar o problema. Iso é algo que estamos traballando porque estamos comprometidos, somos conscientes de que o Concello do Grove é necesario que teña esa seguridade en materia de auga e, polo tanto, é un dos proxectos tamén que suma ese millón de euros, que sumado con este presuposto de 9.068.000 euros, pois nos estamos próximos a eses aproximadamente 15-16 millóns de euros. Por tanto, eu creo que temos que seguir na mesma línea. Esta mancomunidade neste momento está a xestionar esos recursos e creo que se conseguimos precisamente todas estas accións, pois a mancomunidade dá un salto moi importante non solamente agora, senón de cara aos próximos anos que entendemos que ten que ser o obxectivo, non? Porque como dicía, estamos falando de unha mancomunidade que presta uns servicios moi importantes, pero somos conscientes de que hai un turismo moi importante e, polo tanto, pois hai que ter enlazado, digamos, todo ese círculo, porque iso é o obxectivo que de alguma maneira nos vai a consolidar como comarca. Por refrescar a memoria para a audiencia, a Mancomunidade do Salnés nace como necesidade para abastecer de auga a comarca, e de aí se unen os concellos, e isto vendría a ser ese suministro de auga potable desa estación de tratamento de auga potable nesa inversión dos 4 millóns e medio de euros que estarían por aí, o sea que siguen os obxectivos iniciarios da Constitución da Mancomunidade do Salnés, como ben vostedes saben. Falamos de turismo, o turismo non é o problema, é a solución, non? Por suposto, o turismo... Que datos nos deixan
o ano 24, porque son anos récord en Galicia, pero tamén son anos récord que nos aportan o Big Data, que é dicir que o tratamento de datos, estos sistemas de inteligencia artificial e este tipo de cousas, que nos dan valores e datos moi importantes. Pois a verdade é que sí, a verdade é que de feito fai 15 días aproximadamente se presentaron pois os datos que podíamos ter en torno ao turismo. É moi importante sempre analizar os datos, non as estadísticas, porque de alguma maneira permiten, neste caso, pois ás administracións pois poder localizar precisamente onde máis necesario, pois ao mellor é algunha actuación de promoción ou de creación de imaxe incluso, non? Pero sobre todo de promoción. Eses datos que se presentaron precisamente a semana pasada nos veñen a dicir que entre o ano 2023 e o ano 2024 hai un crecemento importante de aproximadamente 250.000 turistas. É dicir, no ano 2023 están contabilizados sobre 1.500.000, 1.600.000 turistas e neste ano 2024 están contabilizados 1.700.000, 1.800.000 turistas. E aparte cunha media de pernotación en torno a 3,7 noites de media. Na comarca. Da comarca. E iso, bueno, pois ao final tamén calculando, pois estamos falando de que entendemos que con tendencia a baixa, pero estamos a falar que estamos preto dos 500 millóns de euros solo na comarca do Salnés o que pode ser o turismo. Eso quere dicir que hai que prestar... Que nos deixan, que comen, que pagan o hotel, que... Efectivamente. Eu aquí sempre me acordo, non? Porque as administracións poñemos todo da nosa parte, pero sí é certo que, de feito, debemos de seguir traballando no que pode ser a promoción para a nosa desestacionalización. É algo moi importante que temos que traballar nela, pero aquí hai que agradecer sobre todo a ese sector privado que tanto fai durante todos estes anos, porque ese movimento económico se produce gracias ao seu traballo, ao seu esforzo, e que xenera un movimento económico moi importante, non? Pero tamén hai que dicir que é moi importante traballar as distintas administracións, neste caso os concellos, a Mancomunidade, a Deputación de Pontevedra, a Xunta de Galicia a través da Axencia Galega de Turismo, é dicir, que traballemos todos nunha mesma liña vai a servir para que consigamos uns obxectivos que nos poidamos marcar, non? Creo que estamos traballando nesa dirección, creo que vamos un pouco todos da mesma man e eu creo que estes datos se poden mellorar precisamente se seguimos un pouco nesa mesma línea, nesa mesma tendencia, sempre coa man do sector privado, que son os grandes protagonistas deste éxito de datos que podemos ter, pero deste turismo que nos podemos, de alguma maneira percibir e recibir. Por lo tanto, só nos queda seguir traballando na mesma línea, identificar nichos de mercado, internacionalizar o turismo é algo moi importante. Somos conscientes de que estamos crecendo moi lentamente, pero sí, somos conscientes de que ademais en julio, agosto, hai un número moi importante de turismos, pero temos que crecer ao longo dos distintos meses que poidan ser o ano. Eso pasa precisamente por la desestacionalización, pasa por identificar perfectamente esas persoas que poden estar en Galicia, esas persoas que poden estar no Salnés e que de alguma maneira lle podemos ofrecer pois esta paisaxe, que lle podamos ofrecer este patrimonio que podamos ter, sobre todo pois eso, pensando sempre en esos turismo internacional que somos conscientes de que está crecendo. É dicir, Portugal é un país que temos un alto porcentaxe de veciños aquí nesta comarca, Inglaterra está crecendo, Alemania, que no ano 2023 tuvo unha baixada de turismo, volve a cobrar protagonismo, Francia, que está tamén cobrando un certo protagonismo, Estados Unidos, que está cobrando pois un certo protagonismo, pero despois non hai que desaproveitar. Hai moitos países que todos xuntos incrementan ou teñen un porcentaxe moi alto dentro do que pode ser ese turismo internacional que buscamos, non? Que son moitos países, pero que, pois, ao mellor eses países están na segunda opción ou na segunda posición en canto a ese turismo internacional que ven aos Salnés. Por lo tanto, eu creo que temos que seguir traballando nesa mesma liña, ofrecer os mellores servicios, que estamos seguros de que o estamos ofrecendo, estamos seguros de que temos a mellor comarca, pero tamén é certo que
Isto, pois, evidentemente, require pois, que estemos ano tras ano para conseguir que esa desestacionalización, que eu creo que é o obxectivo primordial desta comarca, desta mancomunidade, pois que teñamos que, bueno, pois avanzar un pouco pois nesa liña. Claro, e este a labor da mancomunidade, pero logo os individuos, é dicir, os socios, os concellos, cada un ten que facer a súa labor tamén, non? Bueno, evidentemente... Porque a xestión da auga pois é da mancomunidade, pero a xestión de servicios é da mancomunidade unha serie, pero o resto dos concellos tamén teñen que apostar por isto, telo bonito, etc, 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 facilitar que as empresas se asenten. Bueno, crear unha imaxe como comarca é algo moi importante, non? O turista ten que marchar con esa sensación de ter a mellor comarca en canto a imaxe, en canto a servicios. Empézame a preocupar o tempo, señor Castro. Para eso se vai a Fitur, para eso se vai a outras feiras, para eso pois representantes como poida hacer o CES de Sanxenxo, poidan ir a outras feiras internacionais, etc., pero tamén se vai a China. Hai que traer turistas chinos, non só venderlle viño e conserva, non? Pois, efectivamente, de feito, estamos traballando con a embaixada coa embaixada, e de feito, o embaixador chino pois está invitado a vir ao Salnés, vai a vir ao Salnés. Unha reunión cerquiña fai uns días. Fai uns días estivemos en Madrid, precisamente, tamén reunidos coa embaixada de China. De China en España. O turista e o turismo de China para nós é un dos obxectivos, non? Si somos capaces de captar que eses turistas que poidan estar aquí no Salnés e que poida crecer, pois para iso hai que ter esas boas relacións. Neste momento creo que temos unha boa relación e, polo tanto, se somos capaces de captar ese mercado chino, pois evidentemente vamos precisamente a crecer en turismo. Pero aparte de crecer en turismo, temos que buscar a desestacionalización, que é algo moi importante. Temos que tratar de que os distintos meses que conforman o ano pois teñan ese crecemento. Pero temos potencialidades, temos o enoturismo, temos as camelias, temos os magostos, temos o inverno, temos potencialidade. Sí, é certo que hai potencialidade, pero é certo que eso tamén hai que poñelo en coñecemento. Claro, e logo temos calidades, porque tamén me gustaría, señor Castro, que fixera mención á calidade do sector. En cus de calidade a hora de os hoteles e os centros de recepción. Na gastronomía temos estrellas Michelin, temos soles de Repsol, da guía Repsol. Quero dicir que temos calidade gastronómica, temos os mellores produtos, desde o viño Rías Baixas, o mellor marisco, etc, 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 as mellores festas gastronómicas, non? Por suposto, eso que acabas de dicir, eso é algo moi importante, e aparte eso xeneran un valor añadido moi importante á comarca, non? É dicir, en Galicia ten uns produtos de calidade moi importantes, enormes, e eso de alguma maneira vai a potenciar precisamente pois a nosa comarca. É dicir, podemos estar falando de viño, podemos estar falando de cus de calidade, podemos estar falando de estrellas Michelin, como ben dicías, é dicir, eso precisamente vai a aportar ese valor añadido para ese turista tan seleccionado e que de alguma maneira pode ter esa capacidade de gasto aquí nesta comarca. Por lo tanto, temos que seguir captando e temos que traballar, non? Aí se trata de facer un traballo de promoción da comarca, precisamente poñendo en valor pois todos estes elementos que estamos a comentar, non? Que para a gastronomía galega, pero a gastronomía que temos aquí nesta comarca é algo que temos que poñer en valor, xa está en valor, pero temos que poñer en valor. Mellor marisco, mellor peixe. Por suposto, é dicir, somos unha ría que goza, precisamente unha comarca que goza de produtos fantásticos e, polo tanto, temos que aproveitar, que hai que promocionar pois estas características que temos para, de alguma maneira, poñer en valor pois esta comarca. Eu creo que se está conseguindo, pero tamén é certo que desestacionalizar con todos estes elementos que estamos poñendo encima da mesa leva tempo, dá traballo. Estas cousas non se consiguen pois de hoxe para mañán, non? Estas cousas necesitan un traballo día tras día, mes tras mes, ano tras ano, para que a medida que vayan pasando os anos precisamente se vayan consolidando e, polo tanto, eses resultados que somos conscientes de que van a chegar, cheguen, pero precisamente para iso hai que facer un
un traballo pois como que estamos comentando. E ademais hai que ir a feiras afora, sí, hai que ir a lotes, sí, pero tamén hai que organizar eventos deportivos aquí, Claro. congresos, non? Entre eles o fútbol 7. Bueno, o sea, eso se converteu hai que unha semana de días, aquí foi o maior foco de actuación de turismo deportivo de España. sí, efectivamente, é dicir, o turismo deportivo... A Basket Cup de Villagarcía, o A7 en Ribadumia. Sí, é dicir, o turismo deportivo, esta comarca o puxo en valor. Nos, como Concello de Ribadumia, xa fai uns anos que vimos esa posibilidade, ese oco, non? De feito, captamos precisamente pois esa posibilidade e de feito nos dá unha capacidade, primeiro, de ofrecer un turismo deportivo non solamente no que pode ser o Concello de Ribadumia, sino na comarca. É dicir, Ribadumia por si sola non ten esa capacidade de poder ofrecer esas instalacións hoteleiras ou esas instalacións de restauración para todas esas persoas que poden vir, non? É dicir, aquí hai que falar que, por exemplo, en Ribadumia, no que pode ser o AF7, pasaron unhas 5.000 persoas. Unhas 5.000 persoas que con este tempo que estuvo, pois estuveron percorrendo pois toda a comarca. Estuveron no Grove, estuveron en Cambados, estuveron en Vilanova, estuveron en Sanxenxo. Eso de alguma maneira fai que haxa un movimento turismo familiar, efectivamente, porque había 1.700 participantes e dos cales veñen pois 3-4 persoas con cada un deles, e nos estamos colocando pois en esas 5.000 persoas. Pero non só Ribadumia, Vilagarcía fixe un traballo tamén moi importante, estuvo aí o básquet tamén, que trouxe un número importante de persoas, tamén en torno a 6.000 persoas. É dicir, entendemos que ese turismo deportivo que a comarca o ten que saber aproveitar, porque de alguma maneira pois vai a crear precisamente ese movimento e antes da temporada forte que ven, bueno, pois precisamente pois en esta Semana Santa tratamos de desestacionalizar, pero hai que buscar outros elementos tamén que nos axuden a desestacionalizar. É fundamental, non? Como poden ser pois nos meses de outoño ou nos meses de outubro, novembro, incluso decembro, non? É dicir, temos que ser capaces de trasladar precisamente a ese turista que aquí hai distintas posibilidades e de feito a Mancomunidade está traballando en produtos precisamente para captar ese tipo de slow business, por exemplo, é algo que hai moitas persoas xa que están interesadas. O turismo de mascotas é algo que tamén está moi introducido e se recibiu un premio, efectivamente, é dicir, que a veces hai paquetes e hai que está o ornitolóxico de BirdLife, moito máis que non falamos delo, pero todo o náutico, claro, cos portos deportivos e o Rei Juan Carlos en Sanxenxo, por suposto, o escaparate, o sea, para min iso é a Champions League, ¿no? A nivel internacional de repercusión mediática. Non cabe ningunha dúda, é que, aparte, hai que ser conscientes de que cando se fala de Sanxenxo, porque está en Sanxenxo, se fala de comarca, e se fala de comarca que se está falando dunha promoción precisamente dos 9 concellos que conforman esta mancomunidade. Por lo tanto, entendemos que temos que seguir nesa mesma línea, sobre todo traballar día a día, que de alguma maneira nos vai a dar eses resultados que xeneran pois riqueza e benestar entre a veciñanza. Bueno, señor Castro, consumimos o tempo, adicado, pero temos que falar de Ribadumia, un par de cousiñas e un par de eventos. Este domingo que ven, o sea, o día 11, non? Temos a Romaría, axúdeme, a romería da música, a romería da música aquí na Carballeira de Ribadumia, non? Bueno, pois efectivamente é unha festa moi importante. O Concello de Ribadumia, se falamos de Ribadumia, o Concello de Ribadumia aposta pola cultura, non? Nos vimos de presentar pois un libro dun veciño daqui de Ribadumia, Delfina Isolina, Delfina Isolina, que os autores ademais son o marido e unha sobrinha ou a filla de Delfina, está tendo un éxito tremendo, non? Está tendo un éxito, aparte aproveito para felicitar tanto a Delfina como a Isolina, pero tamén aos seus autores, porque puxeron precisamente en marcha, porque participa tamén a familia, non? Bueno, foron os autores, o Concello de Ribadumia editou, a Diputación de Pontevedra, pois de alguma maneira, pois subvencionou, axudou, e polo tanto, pois está tendo un éxito.
pero viña a dicir que o Concello de Ribadumia aposta pola cultura e aposta pola música tamén. Neste caso, pois hai que apoiar precisamente a banda municipal que fai cada ano pois unha romería na Carballeira de Ribadumia, nunha fermosa Carballeira de Ribadumia que ten un estado de salud impresionante que bueno, hai poucas carballeiras que teñan esas posibilidades, non? Pois a Carballeira de Ribadumia ten esas posibilidades que neste caso coa romería, coa celebración desta quinta romería, pois vamos a poñer tamén, bueno, pois de alguna maneira disfrutar da Carballeira, pero disfrutar da música, dos músicos, que hai que estar moi agradecidos á labor que están a facer diariamente. Por lo tanto, dende este domingo 11, dende a mañán, dende as 11 da mañán ata a noite, pois vamos a ter pois uso e disfrute precisamente tanto da instalación do que pode ser a Carballeira, pero tamén desa gastronomía que tan rica é. A música consume moitas enerxías, habrá que despois... Por suposto, por suposto. Bueno, eso forma parte do patrimonio de todos os galegos e galegas, non? E neste caso, pois, dos ribadumienses. E habrá paparota, vamos, local, non? Correcto. Correcto. Bueno, por falta de tempo, a festa máis importante é a do Tinto do Salnés, este máis que a de Cambaos, non? Bueno, a festa do viño tinto do Salnés, exaltación das variedades autóctonas para Ribadumia, é a festa máis importante que levamos a cabo, non? Non vamos a entrar en esa... Está pillado aí porque... Bueno, pero sí que temos moito cariño. Como alcalde podría decir que é a mellor, non? Bueno, para nós é unha gran festa de Ribadumia, que tratamos de chegar a moitos veciños e veciñas e a moitos visitantes de toda Galicia, e somos conscientes de que veñen tamén fora de Galicia. Na presentación viñeu, veu a madriña do turismo. Sí, por suposto, que veu a madriña do turismo, Nava Castro, a cal aproveito tamén para darlle as gracias, non? Que estivese aquí en Ribadumia e que nos axude a promocionar esta festa que para nós é tan importante, non? Nava Castro está en turismo, é deputada precisamente de turismo, pon en valor precisamente este turismo que xenera tanto movimento económico. Cando é a festa? En que vai, déanos unha pinceladinha, señor Castro, porque a festa 5, 6, 7, 8 de xunio. O sea que vamos a disfrutar de todos os... É o segundo fin de semana, non? Creo que é o segundo fin de semana. Bueno, o primeiro fin de semana é o día 1 e despois o segundo fin de semana 5, 6, 7 e 8. Dixo. 5, 6, 7, 8. 5 empezamos os xoves, despois o venres, sábado e o festón, non? E o festón, efectivamente. Pero bueno, tamén hai que dicir que este fin de semana temos a festa da familia aquí no Concello de Ribadumia, é dicir que este domingo pois vamos a estar con moitas actividades, non? É dicir, a festa da familia para nós é algo moi importante, se ven celebrando ano tras ano e polo tanto, bueno, pois aí en Barrantes no que pode ser na Plaza do Concello, pois aí vamos a disfrutar tamén en familia, pois con todos os nenos e con todas as nenas e todos os veciños que queiran acercarse aquí a Ribadumia. Señor Castro, sinto moito, pero o tempo foisenos. O último minuto para decir o que vostede queira. Venda máis festas ou chame os de Ribeira e os de Marín que veñan todos a Ribadumia? Bueno, eu creo que o que temos é que, para rematar, é moi importante que por unha parte, que todas estas actuacións que viñamos a falar e inversións que se concreten e que se leven a cabo, que estamos en proceso e están prácticamente consolidadas, eso por unha parte, porque as inversións son as que de alguma maneira nos enriquecen tamén os concellos. E por outra parte, promocionar cada un dos concellos e promocionar o Concello de Ribadumia, pois para nós é algo moi importante. Este tipo de festas, pois de alguma maneira axudan a promocionar o concello e temos que seguir pois nesa mesma línea, porque esta promoción que nos poidan percibir dende fora de Ribadumia, que nos poidan percibir na comunidade autónoma, que nos poidan percibir tamén en España e tamén a nivel internacional, porque xa dicía,
no F7 veñen equipos de carácter internacional, distintos equipos de carácter e a internacional. Champions League en pequeno, por ¿no? eso que, o sea, a nivel de nenos, ¿no? Efectivamente, por lo tanto, pues Ribadumia ten que abrirse, creo que estamos conseguindo precisamente ese objetivo, pero non solamente o F7, estamos a falar de que o segundo fin de semana de junio e o fin de semana do 23, 24 e 25 de junio vai haber Copa Ribadumia, que é outro evento no que veñen máis de 5.000 persoas aquí a este concello. Bueno, podríamos falar de máis eventos, porque Ribadumia, pois a verdade é que en materia de eventos, de desestacionalización, creo que temos moito que dicir, porque cada ano se están a levar a cabo pois moitos e distintos eventos, por lo tanto... A eso me refería eu antes, que a Mancomunidade sí, pero cada un despois que faga todo o que poida, que será ben para todos. Perfecto. E todos sumamos. Señor Castro, foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Hasta unha próxima ocasión, moitísimas gracias e moitos éxitos que serán vos para a comarca e para a Ribadumia. Moitas gracias e boa tarde. Nos vamos, isto foi todo o que nos deu de sí, con David Castro, presidente da Mancomunidade do Salnés e alcalde de Ribadumia, co alcalde de Caldas, Jacobo Pérez, e co portavoz do Partido Popular no Concello de Pontevedra e vicepresidente da Diputación, Rafa Domínguez. A semana que ven, máis e mellor, moitísimas gracias por estar aí. Moi boa noite, saudos. Gracias a Dios.